que é nosa é como perder parte dun mesmo. Por iso, non é de extrañar que a propiedade da terra en Galicia dese pé a tantas liortas e litixos. Este foi e segue sendo un dos actos máis despreciables que pode facer un galego contra un veciño. Arrincar un marco e movelo de sitio é un xeito de roubar, pero tamén é unha ofensa e unha deshonra que debe ser reparada, no mellor dos casos, acudindo á xustiza. A nosa seguinte historia ten que ver cunha disputa de séculos pola propiedade duns montes. Aconteceu aquí, en Cova, no concello ourensán de Trives, hai máis de 400 anos. Os feitos que lles imos contar están narrados neste documento que foi guardado polos veciños durante séculos. Esta carta de privilexios de Santa María de Cova foi outorgada polo rei Felipe II en 1584 e confirmada por Fernando VII en 1814. As cartas de poboación ou de privilexios comezaron a outorgalas os reis no período da Reconquista para ir asentando poboación nos territorios recuperados a cambio de someterse ao monarca e de pagarlle impostos á facenda real. Ata hai pouco, estas reixas eran de ferro, porque aquí estivo o cárcere de Cova. O rei Felipe II outorgoulle a esta vila institucións de xustiza e de goberno. Pero que foi o que aconteceu para que Felipe II tivese que mandar un xuiz e un escribano real aquí en 1584? Pedro Yáñez e Bartolomé Pérez están subindo o seu gando á serra. Pero nesta ocasión o gando espántase como se ventase os lobos que andan polo monte. O que ventan as vacas é un fatado de homes agochado entre as xestas. Con moito traballo, Pedro e Bartolomé conseguen chegar ao punto onde tiñan pensado deixar as vacas. Pero alí, os veciños de Casteligo, Bidueiro e Chao estános agardando para darlles un escarmento. Están mandados polos homes do conde de Lemos, un nobre que leva anos disputándolle estes pastos ao mosteiro de Sobrado de Trives. Pola superioridade numérica, os atacantes apenas atopan resistencia e conseguen rapidamente o seu obxectivo. Marchan cun botín de 14 vacas. As campás desta igrexa de Cova chamaron a reunión aos veciños á caída do sol daquel día de maio de 1567. A indignación era enorme. Coa chegada da noite, a reunión trasladouse á taberna, e ali os máis novos clamaban vinganza, pero os máis vellos só pedían xustiza. Na taberna de Pero Estévez os ánimos están demasiado soliviantados. Os veciños están queixosos porque o mosteiro de San Paio de Antealtares de Santiago, propietario de todas as terras de Cova, non as defende como debera. Se eles non poden levar o gando á serra, non lle poderán pagar a renda ao mosteiro, nin lles quedará nada para vivir. Os mozos máis arroutados queren vinganza inmediata, pero os máis vellos apelan a un documento do 1297 que fixaba os límites do termo de Cova. Finalmente, deciden solicitarlle ao Xustiza de Trives a revisión e confirmación dos marcos. A comprobación terán que asistir tamén os foreiros do conde dos lugares veciños de queixa. Como desde hai séculos, os límites dos montes de Cova seguen hoxe fixados por penedos como a este. Cada un destes penedos ten o seu nome. Esta é a pena das Veigas. Ten tamén un C de Cova e unhas cruces como marcas identificativas. Pero antes de conseguir esta división definitiva, en 1584, os veciños de Cova aínda tiveron que gañar algunha que outra batalla. Os veciños de Casteligo volveron co seu gando e o roubado á serra de Cova. O bacharel Bartolomé López, Xustiza de Trives, encabeza a comitiva de Cova. Intenta chegar ao punto onde está o marco de división, pero os veciños de Casteligo saenlles ao paso e non lles permiten seguir avanzando. Din que aquelas terras nas que están xa pertencen a queixa. O Xustiza, ao ver como se poñen as cousas, decide que é mellor retirarse. Nesta ocasión, os veciños de Cova levan a lección aprendida. Os enviados do conde, vendo que levan as de perder, optan por fuxir abandonando o gando no monte. Agora serán eles os que terán que negociar un rescate se queren recuperar as súas reses.
3 meses despois daqueles enfrontamentos, o 3 de outubro de 1567, o daquela conde de Lemos, Antonio de Lemos e Cadórniga, presentou demanda contra os veciños da cova aquí, na Real Audiencia do Reino de Galicia. Pero mentres a xustiza resolvía, o conde lanzaba os seus vasalos contra os veciños de cova. Pero os de cova, xa mellor armados e adestrados, repelían con éxito todos os ataques. Os enfrontamentos e os preitos medraron ata que o conflicto chegou a oídos de Felipe II, que decidiu tomar cartas no asunto. O que fixo Felipe II foi conseguir que o Papa Gregorio XIII lle concedese unha bula para poder mercar os dereitos que as monxas deste convento de San Paio de Antaltares en Santiago de Compostela tiñan sobre os coutos de Sobrado, de Somoza e da cova de Tribes. Despois o rei vendeulle eses dereitos aos veciños da cova e dotou a vila de institucións para que se gobernasen por si mesmos e para que impartisen xustiza no nome do rei. Pola Real Cédula de Felipe II, o xuíz real Diego de Zamudio vai outorgar á vila de Cova os órganos necesarios para o seu goberno. Conforme ao ritual establecido, entrégalle ao alcalde rexedor de Cova as varas da xustiza coas que lle dá a vila capacidade para xustizar no nome do rei. Ademais, tamén lle outorga a cova o poder para nomear representantes da xustiza e outras autoridades locais como o alcalde, o alguacil e os demais oficiais que fosen necesarios. Así pois, esta Real Vila de Cova pasou a ter os mesmos privilexios e competencias que calquera outra Real Vila do Reino de Galicia. Para facer cumprir as penas, o xuíz, ademais dun cárcere, mandou construir unha forca e unha picota que foron instaladas aquí, na entrada do pobo. De feito, esta fonte segue sendo coñecida hoxe como o Pozo da Picota. Pero, que era unha picota? Esta foi a picota da alberguería no concello ourensán de Laza, hoxe reconvertida en poste. As picotas eran unha especie de chantos de pedra que se colocaban na entrada das vilas. Alí atábanse os condenados para que sufrisen o escarnio de todo o pobo e tamén se colocaban nelas as cabezas dos axustizados. Ademais da posibilidade de coñecer a súa historia, o máis importante que lles deixou aos veciños de Cova aquela Real Cédula de Felipe II foi que nela quedaron fixados para sempre os límites dos seus montes comunais. Hoxe, aquí nesta terra que os seus antepasados defenderon con sangue, segue facendo libremente o gando desta explotación en extensivo e ecolóxica que chega ata a cabeza de Manzaneda. Na nosa primeira historia, coñecíamos a unha muller disposta a loitar polo dereito á identidade do seu fillo. Despois vimos como os veciños de Cova loitaron polo dereito á propiedade dos seus montes comunais, que hoxe chegan ata aquí, ata o alto de Manzaneda. Hoxe Manzaneda é coñecida por ser estación de esquí e porque aquí están situadas as antenas e repetidores de radio e televisión que retransmiten múltiples mensaxes. Esas mensaxes circulan amparadas polo dereito á liberdade de expresión e de pensamento. Ese é un dereito relativamente recente polo que loitou o protagonista da nosa seguinte historia. Manuel Curros Enríquez logo vai facer 15 anos. O seu pai é o escribán de Celanova e quere que o fillo comece a aprender xa as leis e a disciplina do oficio. Hoxe mandoulle copiar un documento para que se vaia familiarizando